O Meira Club de Fútbol e o Iberia de Barreiros estrearon o céspede da Lomba, renovado coa chega da Deputación. O presidente da institución provincial, escoltado polo alcalde de Meira, realizou o saque de honra do encontro de segunda regional. No campo meirego mudouse a herba natural e o sistema de rego. Os traballos contaron cun orzamento de 48.000 euros. O campo mellorou moito no aspecto de drenaje, que drena, pasa moito mellor a auga, non queda nada de auga en canto chove, e despois no piso. O piso quedou moito máis igualado, porterías novas tamén, xeronse varias capas de area para que drenara e despois foi sembrado. O pabillón de Lagostelle en Guitiriz é outra das infraestructuras deportivas municipais melloradas pola Deputación de Lugo. Aquí procedeuse á sustitución do antigo piso por tarima de madeira cun investimento de 80.000 euros. Creemos que estas instalacións son moi necesarias para os concellos nos que estamos en todos os concellos da provincia, son moi necesarias porque o deporte é algo moi necesario para a nosa poboación. En primeiro lugar, o que teño que felicitalos é por o plan único, porque creo que é a mellor fórmula de distribuir os cartos nos concellos que se pode facer. Sabemos cando os temos, sabemos que os podemos facer todo o ano, entonces nos dan todas as facilidades. A instalación presta servizo a uns 200 usuarios. Nela practican fútbol sala, baloncesto, balonmán e tenis, entre outras modalidades deportivas. Sí que me ayudou. O está ben porque é máis cómodo para xogar eso. Está ben. O deporte sempre é bon. A promoción do deporte base e dos hábitos de vida saudable son os que saen gañando.